Estamos encantados de tervos aquí. Esperábamos que este ano poidésemos celebrar este gran encontro con todos os compañeiros e compañeiras dos casi 800 centros educativos da Comunidade Autónoma de Galicia que están agora participando no Plan B. Bueno, nos, pola nosa parte, por parte da Consellería de Educación, estamos moi ledos de que, casi, penso que 28 centros públicos de Galicia vos incorporades este ano ao Plan B, máis os 10 centros educativos concertados. Pois este é o comenzo desta xornada que comeza con un gran relatorio de Tecendo Redes. Logo daremos paso a esa ponencia das compañeiras, pero antes vamos a ter un saúdo da directora xeral de Ordenación e Innovación Educativa, Judith Fernández Novoa. Ola, bo día a todos, creo que se me escoita. Ben. En primeiro lugar, quería excusar a miña presencia físicamente con vos, pero non quería deixar de estar presente de alguna maneira neste encontro. En primeiro lugar, para ser eu, en nome da Consellería, ademais das palabras que acaba de pronunciar Elena, xefa de servicio, quería darvos as grazas en nome da Consellería e tamén os parabéns por a vosa incorporación neste curso Plan de Mellora de Bibliotecas Escolares. E tamén, por que non, particularmente os que estades hoxe presentes neste encontro, que sodes os coordinadores e coordinadoras de biblioteca, que realmente sodes os que facedes posible que esta rede de bibliotecas escolares e a calidade que teñen amosado as bibliotecas escolares de Galicia medre cada ano un poquinho máis. As bibliotecas escolares, dende a Consellería, consideramos que deben ser o epicentro do noso modelo educativo e que debemos, todos os docentes e todas as docentes, apoiarnos nelas para levar a cabo nos centros educativos verdadeiros avances en innovación, en coñecemento, en inclusión e, dende logo, en creatividade. Sen dúbida, as bibliotecas escolares son espazos para lectura, para información e para aprendizaxe, como ben recolle o Plan LÍA de bibliotecas escolares, pero se converten en axentes claves para promover a equidade social e a inclusión educativa, dando resposta ás necesidades de todo o alumnado que temos nos centros educativos, no que atinxe a accesibilidade, a recursos, tanto físicos como virtuais, a equipamentos e tamén a todas as actividades que se proponen desde as bibliotecas que deberán facilitar un enfoque interdisciplinario en proxectos e actividades, contribuindo desta maneira a que realmente nos centros educativos se leve a cabo un cambio metodolóxico que é imprescindible na sociedade na que vivimos e que, como docentes, coñecedes de primeira man. O Plan LÍA 21-25 ten entre os seus obxectivos fundamentais dotar os centros educativos de bibliotecas escolares útiles, estables, sustentables e acordes ás necesidades do século XXI, facendo delas uns verdadeiros espazos creativos de aprendizaxe, que sexan innovadores e, como dixen, que sexan inclusivos, apoiando así a necesidades do alumnado. Hoxe, ides a estar aquí traballando no Plan B, nese plan de mellora das bibliotecas, que é un plan que naceu xa fai cerca de 20 anos, naceu no ano 2005-2006, e que realmente, dende o seu inicio, non deixa de sumar logros. Neste curso en concreto, son 804 centros os que son centros de continuidade no Plan B, e logo temos 38 centros de nova incorporación, que sodes os que estades aquí, e ides a disfrutar do voso primeiro encontro Plan B. Ao longo desta xornada, vades a desgranar un pouco o que é o Plan LÍA 21-25, cales son as súas principales liñas de actuación, ides a coñecer tamén os principais aspectos do Plan de melloras de bibliotecas escolares, así como aspectos xa máis técnicos, por exemplo, de xestión documental, COJA, ou tamén co coñecemento do espacio de préstamo virtual ELBE 2. Eu quixera facer fincapé
sobre todo, naquelas persoas que representan a centros educativos que ides a ter ocasión de coñecer hoxe, e que realmente pois nos axudan, veñen hoxe a compartir con nós a súa experiencia. Son centros de referencia na nosa comunidade e que paso a paso xa se teñen convertido en modelos de boas prácticas no ámbito das bibliotecas escolares. Eu quero agradecer persoalmente a súa xenerosidade por compartir esas experiencias persoais de centro educativo con todos nós. Teredes tamén ocasión no peche da xornada de disfrutar de Montserrat Pena Presas, que é profesora de didáctica de lingua e literatura da Universidade de Santiago de Compostela, que vos vai a aportar pois, algunhas claves e recomendacións para seleccionar obras para a vosa colección da biblioteca escolar. Non quixera rematar sin, de novo, pois, agradecer, a parte da vosa presencia, o voso traballo, o voso esforzo e a vosa implicación, porque a verdade é que incluirse ou incorporarse neste proxecto require de todas estas características, non? Sabemos que as bibliotecas escolares son ámbitos de un traballo sin fin, o sea, realmente podemos estar a traballar continuamente e sempre temos tarefas pendentes que facer. Entón, pois, eu quería, pola miña banda, pois, agradecer o voso esforzo por adiantado. Como nos comentaba Elena, pois, ides a ter tamén ocasión durante esta xornada, na primeira ponencia, se non recordo mal, pois, de facer redes, non? Entre vós, que é unha cuestión tamén a día de hoxe fundamental. Espero que desfrutedes da xornada, que disfrutedes desas experiencias que vos van a compartir e, de verdad, intentade aproveitar a xornada pois, para tecer esas redes, para coñecervos entre vós e compartir a vosa andaina neste comenzo de incorporación no Plan de Bibliotecas Escolares. Moitas grazas a todos pola vosa atención.